Pois agora quedan todos convidados a facer un percorrido polas 3 plantas deste sexto edificio do museo. Que baixo o lema Antrópicos trata de resaltar bellos e novos roteiros entre estas culturas. Nesta edición, a Bienal de Pontevedra diversifica os seus espazos con instalacións e actividades culturais en Pontevedra, Vila García de Arousa e Vigo. Destas unidades e do concepto desta renovada Bienal falarános o seu comisario Santiago Olmo.